Para explicar o que son os raios cósmicos temos que primeiro entender o que é a materia e o que é a radiación. A unidade básica da materia son os átomos, que conforman basicamente todo o que podemos tocar e co que podemos interactuar. Os átomos están formados por partículas máis fundamentais que están dentro dos átomos, que son os neutróns, os protóns, os electróns. E estes átomos ás veces non son estables, a veces se desintegran, basicamente rebentan. E cando rebentan, emiten algunha destas partículas subatómicas, non? E pode interactuar con outro átomo e rebentar o outro átomo. Estas emisións de partículas subatómicas é o que se chama radiación. Entón, que son os raios cósmicos? Os raios cósmicos é a radiación que existe fora da Terra, que existe no espacio exterior. E existe radiación de moitos tipos. Existe radiación de relativamente baixa enerxía, que van a pouca velocidade, e existen raios cósmicos ou radiación cósmica de moi alta enerxía. Por que é interesante coñecer os raios cósmicos, a radiación cósmica en xeral? Aquí realmente hai dúas partes. Hai unha parte pragmática. A radiación cósmica é un dos elementos máis limitantes na exploración espacial, porque dana aos equipamentos tecnolóxicos e tamén os tecidos biolóxicos. Sabemos que o exceso de radiación chega a producir cancro ou outro tipo de danos. Pero despois hai, digamos, a componente máis científicamente pura, e é que queremos, sobre todo para os raios cósmicos a radiación de máis alta enerxía, iso nos dá información de como funciona o cosmos, de como funcionan os obxectos astrofísicos que producen a radiación. Cos raios cósmicos podemos saber como funciona o Sol internamente, podemos saber como funciona o núcleo da galaxia, podemos averiguar moitísimas cousas. O ICFAE, o Instituto Galego de Física de Altas Enerxías, estudiamos os raios cósmicos de máis alta enerxía. Cando os raios cósmicos teñen unha enerxía moi elevada e chegan do espacio exterior, o que pasa é que ao entrar na atmósfera interaccionan. Primeiro o raio cósmico choca contra un átomo da atmósfera, se producen moitas partículas que aínda teñen moita enerxía e esas partículas volven a chocar con outras e se vai multiplicando, van aparecendo cada vez máis partículas. Iso que se chama unha chuvia de partículas ou unha cascada de partículas. Iso, ao final, chega ao chan. Nós estamos envolvidos nun experimento que ten moitos detectores no chan, nunha extensión moi grande de terreno, e o que fai é recolle esas partículas secundarias despois do raio cósmico e intenta reconstruir a cascada e intenta reconstruir a dirección de chegada do rayo cósmico inicial. Este experimento está situado en Argentina, na Pampa Amarilla, bastante perto do Aconcagua, nunha planicie moi grande, e ocupa unha extensión enorme. Por que? Porque en realidade os raios cósmicos de moi alta enerxía son moi pouco frecuentes. Hai un raio cósmico por quilómetro cuadrado cada século. Entón temos que ter, basicamente 3.000 km cuadrados de extensión para conseguir da orden de 100 eventos por ano. O noso grupo forma parte do experimento Pierre-Auger, que é o maior observatorio de raios cósmicos que existe na Terra. Con este detector conseguimos establecer que os raios cósmicos de máis alta enerxía teñen orixe extragaláctica, iso non se sabía, e por outra parte tamén observamos que as cascadas que producen os raios cósmicos cando chegan á Terra teñen un contenido de muóns, que é un tipo de partícula elemental, teñen un contenido muónico moitísimo maior do esperado. Iso entra en contradicción cos modelos teóricos que temos agora de interacción das partículas e o cal representa algo absolutamente excitante porque pode significar que estamos fronte a algún tipo de descoberta fundamental con respecto ás interaccións fundamentais da materia. O reto que temos agora para o futuro inmediato e a medio prazo é intentar averiguar cal é a masa dos raios cósmicos primarios que nos chegan. Por que? Porque se sabemos se son raios cósmicos lixeiros, é dicir, núcleos de protóns ou máis pesados, é dicir, núcleos de ferro ou incluso máis pesados que ferro, lograremos entender mellor cales son as fontes astrofísicas que os producen.